Coincidindo coa conmemoración do 8M, Día Internacional das Mulleres, o Grupo Municipal Socialista levará ao vindeiro pleno do Concello de Ourense unha moción que aposta por consolidar un Ourense máis igualitario, libre de violencia machista e comprometido coa memoria democrática das mulleres que abriron camiño na política local. O texto rexistrado propón o recoñecemento público das primeiras concelleiras da democracia mediante un acto institucional, a creación dun espazo simbólico permanente e o impulso dun rueiro feminino que visibilice o seu legado. Ademais, exixe a declaración do Concello como espazo libre de violencia machista, simbólica e institucional, a elaboración dun protocolo municipal fronte ao acoso e a violencia machista no ámbito político e a posta en marcha de programas de formación en igualdade e comunicación non sexista dirixidos ao persoal municipal, cargos públicos, entidades deportivas e centros educativos. Por outra banda, no mesmo pleno pedirán que exista un antes e un despois logo do acontecido na rúa Pena Trevinca, no que se refire á xestión viaria, que se pase do parche continuo á planificación. A proposta reclama un cambio de modelo na xestión urbana, apostando pola prevención fronte á improvisación. Entre as medidas que se propoñen destacan a aprobación dun plan integral de control e mantemento viario que inclúa o mapeo técnico do estado do firme, a creación dunha plataforma integrada de xestión e a implantación dun modelo de mantemento preventivo.